Os mariscadores de Noia volveron ao traballo tras un mes de paro. Fixérono cunha rebaixa nos topes, o que lles permitiu completar os cupos máis facilmente no que respecta á ameixa xapónica e con mellores dificultades para apañar berberecho. Daron-nos pouco cupo. Daron-nos 3 de cada, 3 de fina, 3 de japónica, 3 de berberecho. Non sei mañá. Non, a ameixa japónica ainda hai, o que non hai é fina. Pouca cantidad de berberecho, por non dicir casi o que hai é moi pequeno e pouca cantidad. A ameixa japónica sí que hai cantidad, pero os cupos son moi baixos. É complicado collelos. A verdad, 4 horas é igual para nin 3 kilos de berberecho se collen. Bueno, menos do que se esperaba, pero vamos, para ser ao primeiro día, pois sempre é un pouco difícil. Bueno, bastante ben. A verdade é que as ameixas e os berberechos cóllense, estamos collendo o que deixamos, mas do que había non hai. O tempo ben de tempo, hai xente que bebeu antes de tempo, pero ainda queda moita xente no mar. O resto nada, a ver se non suben un pouco a tasa e así, e podemos ganar algo máis. Eu creo que está costando bastante collelo. A min neste caso foi-nos ben, pero a ver, de momento está costando e a ver daqui en adiante como siguen as cousas. En función das cotizacións das próximas xornadas, o Cabildo decidirá se manter ou aumentar estes topes, co obxectivo de seguir a garantir o volume de traballo e de ingresos ata finais de marzo, cando se prevé rematar a campaña. Somos sobre ahora 1.400 personas, xúntase moito berberecho e agora non hai a demanda, as conserveras non veñen, para fresco todo, bueno, a ver como van os precios, se subiran moitos precios, subíanse un pouquiño tope, igual a 10 e 5. Polo momento, a confraría rebaixa a factura dos máis de 15,5 millóns de euros, o que sitúa esta campaña como, se non a mellor, entre as mellores da historia do Pósito.